Hai que ver, compañeiriña, a cousa está moi mal. Todo o mundo está en folga, e aquí falta persoal. Aquí falta persoal no campo da sanidade. Hai que atopar solucións contra esta precariedade. Ai, que cousa tan terrible, non sei que imos facer. Se as cousas seguen así, todo o mundo vai morrer. Todo o mundo vai morrer. Eu propoño unha mellora. Podemos ir traballar de enterradoras. Deixa de lerchear, aquí vos trai un paciente. Prestademe atención, isto é un caso urxente. Pois antes de atendelo, unha cousa eu lle pido. Ten que encher un formulario. Diga nome e apelido. Digo nome e apelido, e precisa boa rega, porque xa temos na UCI a nosa lingua galega. E non pode ser urxente iso da lingua galega, e non pode estar na UCI, xa temos lista de espera. Aquí traigo a resposta, tras de moito barrenar, e cheguei á conclusión de que hai que operar. E que ninguén me proteste, nin me veña a protestar, porque aquí mando eu, porque son a cirurxán. Non me sesas bruta amiga, fallalle o corazón. A nosa lingua galega necesita transfusión. Non precisa transfusión, eso sí que eu cho digo. Necesita antibiótico contra os castelanismos. Pois escoitádeme todas, porque vou a opinar. Para que a lingua non morra, terémola que falar. Esta é a conclusión, digo sen punto nin coma. Defendamos a saúde, nosa é o noso idioma.